Se establece que o Concello de Mos, en contraprestación, arranxará os defectos existentes do muro perimetral sito no ámbito da Casa Reitoral. Tanto non existe ningún tipo de financiación para este asunto, tampouco está presupuestado. Estamos falando do arranxo do muro perimetral de máis de 200 metros de largo. En todo caso, que habría que sumar o que xa se gastou, o que está previsto invertir e o que faltaría por invertir. É dicir, estamos falando de un presuposto que rondaría o millón ou superaría o millón de euros, cando as contraprestacións para o Concello de Mos e os seus veciños son prácticamente nulas, porque xa me dirá, únicamente teríamos unha rampa de acceso ao cementerio donde a propia diócese que establece cando se podrá pasar, é tipo que non podrá ser libre, e en segundo lugar, xa miramos en que condicións está a propia Casa Reitoral. Únicamente o Concello dispón de un uso de unhas 5 ou 6 horas semanales. A Casa Consistorial está nunha situación cochambrosa, lamentable, con grietas, humedades, a Casa Reitoral non cumple os requisitos que establece a propia Consellería de Traballo. Non sei tampouco que esperan para pedir responsabilidades á empresa Moves Vial e á empresa constructora polos defectos constructivos cando están en plazo, porque aquilo actualmente é insalubre e non se pode prácticamente nin utilizar. Por ese motivo, porque únicamente o que pretenden é limitar os dereitos xa adquiridos o anterior convenio, simplemente con unha ampliación de 4 anos do xa existente, non existiría unha correspondencia de contraprestacións que exixe a normativa entre o que dá o Concello de Mos e o que ofrece o Bispado. Por ese motivo, este grupo municipal se opón totalmente á aprobación deste convenio nas condicións e, sobre todo, cas limitacións que se intentan establecer neste momento. Limitacións que se establecen no propio convenio non estaban no anterior, que son a limitación da rampa de acceso ao cementerio, que concretamente se dice que non poderá ser libre. Queremos saber por que motivo se establece esta condición e por que non se retira. É dicir, porque se está limitando o dereito de uso dos veciños con esta condición. Ademais de que se está metendo o arranxo perimetral do muro cando non está presupuestado ni financiado. Isto vai levar a unha obra superior económicamente a 1 millón de euros, cando con eses cartos o Concello podría haber feito unha edificación da súa propiedade e revertir non só durante 25 anos, sino durante muitísimos anos máis en beneficio dos vecinos. As empresas que colaboran co plan integral, que tipo de contratos ou que duración de contratos están facendo o personal? Sobre todo, as empresas que están ubicadas, ou esta en concreto, que estou contando eu, está ubicada no polígono de Viladés. As facturas do decreto, en resolucións, que son da Confederación Geográfica, que teñen dos expedientes, as facturas, se nos falamos de dos expedientes que computan os de 1.358, que nos explicara de que validación de estas. Neste caso son por unhas multas. Este caso é para Óscar, o procedimento, cando se vai abrir o procedimento para contratar ao personal que ven por plan integral de emprego? Cando se abre o procedimento para a selección do personal que ven polo plan de emprego? Neste caso para Julia, si preguntaste se está aberto o expediente da vivenda que puxemos en coñecemento no pleno anterior, que carecía da licencia para as obras que desenvolveu no camiño da Pousada, no 14. Nos fixemos un ruego para que o Concello actuara.